Desta conferencia de imprensa é dar a coñecer unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego para solicitar formalmente a admisión de Galiza dentro da comunidade dos países de lingua portuguesa. A razón fundamental que nos leva a formalizar no Parlamento de Galiza esta reivindicación non é só de carácter lingüístico e cultural, que tamén o é. Mas, en boa parte, son razóns de carácter económico, comercial e social as que nos levan no Bloque Nacionalista Galego a formalizar no día de hoxe esta reivindicación. Nos consideramos que se está a desaproveitar dun xeito irresponsável o feito de posuirmos, de formamos parte do sistema lingüístico galego-portugués, as enormes potencialidades, as grandes posibilidades que esta realidade lingüística abre para o noso país a hora de nos relacionar con todos os países da lusofonía e, singularmente, cun país que é unha economía emerxente a nivel mundial como é o Brasil. Queremos deixar claro que a lingua galega non é só, en exclusiva, un elemento de comunicación interna na Galiza, que tamén o é, e así o defendemos. A lingua galega é tamén unha lingua internacional, falada por máis de 240 millóns de habitantes, que é oficial en moitos estados, en moitas estruturas de carácter multinacional, como Mercosul, a Unión Europea, a Unión de Países Africanos, numerosas estruturas de carácter internacional e tamén de estados que posúen esa lingua oficial. Por tanto, o feito de posuirmos nos o galego é tamén un instrumento extraordinario para nos relacionar con todos estes países e coas súas economías. Nos posuímos en Galiza unha vantaxe competitiva que ninguén máis ten no Estado español, precisamente o noso idioma. O feito de participarmos, de estarmos inseridos nun sistema lingüístico como o galego portugués, mas lamentablemente é tamén unha situación absoluta e históricamente desaproveitada. É esperpéntico propoñer un exemplo que na Extremadura española exista un maior número de centros de ensino que imparten portugués que na Galiza, sendo o noso país, pois por razóns obvias de proximidade, moito máis doado aprender e familiarizármonos pois co portugués no seu patrón oficial que en calquera outro lugar do Estado español. E as razóns que explican esta situación, que é absurda, de histórico desencontro entre Galiza e todos estes países, ten a ver con razóns de carácter ideolóxico e político. E máis, nos estamos convencidos que a día de hoxe a única fronteira interna que aínda existe na Unión Europea é aquela que divide a Galiza e Portugal. Sigue existindo descoñecemento, presuízos, incomprensión. E nos, como nacionalistas galegos, e de feito este é o discurso histórico do nacionalismo galego, creemos que xa é hora de vencer ese descoñecemento, eses presuízos, abrir esa fronteira e relacionármonos sempre en pé de igualdade con todos estes povos, comezando con Portugal. Históricamente, para o goberno español e tamén para o actual goberno galego do Partido Popular, prima a consideración de Galiza como provincia española, non como un povo que se insire cunha lingua que é internacional e que abre xanelas de relacionamento con todos estes estados. Nos o que pretendemos con esta iniciativa é devolver a racionalidade a esta situación, porque de xustiza é o natural, se me permitides, porque nos convén, porque nos interesa económicamente. Galiza ten posibilidades de abrir a súa economía, de obter beneficios tamén con países de lingua portuguesa, e nomeadamente, como dicen, cunha potencia emerxente a nivel mundial, como é o caso de Brasil. Nos somos partidarios de aproveitar con toda claridade esas enormes posibilidades. Dende logo, o que non nos parece normal é esa actitude desnaturalizada, desgaleguizada ou mesmo madrileñalizada do actual goberno do Partido Popular. Aquí en Galiza. Non é normal, pois que o señor Rueda, recentemente en viaxe oficial ao norte de Portugal, utilice o español asistido de intérprete. Non é normal que o presidente da Xunta de Galiza, señor Feijó, chegue a Brasil na súa recente visita oficial a países de Sudamérica e utilice o español no Brasil asistido de intérprete. Parece o enviado da Diputación Provincial de Murcia e non o presidente dun país
que posúe un idioma e un territorio no que naceu, ademais, a lingua que se fala no Brasil. É unha maneira de desaproveitar oportunidades que, francamente, non nos colle na cabeza, porque eles que son, seica, tan cosmopolitas, e finalmente fechan xanelas as posibilidades de relacionamento con moitos outros povos do mundo. O feito de termos aquí neste Parlamento aprobado dende hai tempo unha resolución unánime a través dunha proposición non de lei presentada polo Bloque Nacionalista Galego que reclamaba a recepción en Galiza dos sinais das radios e das televisións portuguesas e que lamentabelmente a día de hoxe non se pode efectivizar. É dicir, aquí podemos ollar ou escoitar tropecentas canles televisivas, mas as que temos aquí ao lado de Portugal non collen, non se pode. E francamente, obviamente non hai obstáculos de carácter técnico que o imposibiliten, o que hai é esa fechazón histórica que fai primar unha estrutura unitaria do Estado español por riba do que son as similitudes históricas, lingüísticas, culturais, etc., entre Galiza, neste caso, e Portugal. Galiza ten grandes, enormes intereses económicos, sociais, comerciais con todos os países da lusofonía. Enormes, mesmo, aínda se me permitides, nun contexto de crise económica crítica como a que estamos a padecer neste momento. E nos consideramos que a comunidade de países en lingua portuguesa é precisamente unha xanela aberta a todas estas posibilidades. O goberno español admitiu recentemente, por exemplo, que Brasil, con motivo da conmemoración do Mundial de Fútbol do ano 2014 ou das Olimpiadas do ano 2016, precisa de investimentos. Ben, pois, se alguén no Estado español ten a posibilidade de abrir ese camiño, de abrir eses mercados, é precisamente Galiza, polas razóns que antes expliquei, e consideramos, ademais, que a nosa pertenza a comunidade de países en lingua portuguesa favorecería en grande medida a posibilidade económica e comercial que neste momento Brasil posúe. A comunidade de países en lingua portuguesa representa a 240 millóns de habitantes. O portugués é neste momento a quinta lingua máis falada do mundo. Brasil é unha potencia emerxente, é a sexta economía mundial en canto a produto interior bruto, mesmo superou recentemente, hai uns meses, ao Reino Unido. É a primeira economía de toda Latinoamérica. Pois aproveitemos esa opción. Comprobando os procesos de integración na comunidade dos países de lingua portuguesa, comprobamos como non é preciso posuir un Estado soberano, un Estado independente, para formar parte desta comunidade. Hai outros Estados na categoría de observadores que sí participan xa desa comunidade dos países en lingua portuguesa, e son mesmo Estados que non teñen o portugués como lingua oficial. É o caso, pois, de Venezuela, de Filipinas, de Andorra, de Marrocos, de Ucraína, etc. Ben, nós que temos o galego como lingua oficial, consideramos que tamén a propia estrutura actual da Comunidade dos Países de Lingua Portuguesa admitiría con toda claridade que Galiza, como comunidade autónoma de Galiza, de xeito xurídico e formal, se puidera adherir a esta Comunidade dos Países de Lingua Portuguesa, na que, reitero, nos obteríamos como país beneficios, defensa dos nosos intereses e non perderíamos nada. Pois somos partidarios de intentalo. E gustaríanos que o goberno galego, que o actual goberno galego, entendera que esta iniciativa, que esta alternativa, que esta reivindicación que hoxe presenta o Bloque Nacionalista Galego, se insire nun camiño de aproveitamento e de beneficio para Galiza. Desa enorme potencialidade que representa posuirmos un idioma común falado no mundo por 240 millóns de persoas.